importante. Outra consecuencia deste capitalismo habitacional, o coste ecológico, é moito importante. Na España, en algunos anos, o número de construcción de habitación novas era maior que todas as construccións de Alemania, de Francia e eu acho que tamén de Inglaterra, junto. Unha coisa que demostra a eficacia do mercado para asignar recursos. Claro. Entón, outra coisa é a regresividade social. O que aconteceu na España foi que o emprego que se creaba moito precario, emprego na construcción, etc., moito precario, temporal. Si hai unha creación moito importante de emprego precario, ¿sí? Temporal, é máis difícil organizar a clase traballadora para facer greves, etc. Porque se eu sei que somente vou estar numa empresa un mês ou unha semana, eu non vou facer unha luta moito importante, porque eu sei que a terça-feira eu vou estar fora. Então, é preciso entender esta cuestión. A distribución de ingreso foi moito regresiva para o capital. O empleo moito mal, a participación dos salarios na renda nacional máis baixa, e o salario real entre 1994 e 2007 non creció. Durante 13 anos de crecimiento económico, o salario real na España non crece. Iso é importante porque agora o discurso da dereita é que os españoles, a populación de España, os traballadores, estuvieron por acima de súas posibilidades nos anos de crecimiento económico. Non é verdade, porque o salario real non aumenta. Entón, é importante o que aconteceu con a distribución de ingreso, o que aconteceu con a estructura de clase. Pode ver como aumenta o precio de habitación na España dos anos 90 e sobre todo con o euro 2002, o aumento de precio de habitación, que é un coste para os traballadores, aumenta moito. Por exemplo, a línea azul, salario real, você pode ver que de 1994 até 2006 ou así, non aumenta. 13 anos de crecimiento económico sin crecimiento dos salarios. O depois de aumento dos salarios cando a crisis é unha coisa porque se aumenta desemprego dos traballadores máis precarios, unha cuestión contable, estatística, é que o salario aumenta. Mas cando depois de aumento de desemprego os salarios ten unha queda importante. Entón, é moito importante saber como é a distribución de ingreso no período neoliberal do crecimiento na España. Por iso, outra coisa de distribución de ingreso, pode ver que o índice de desigualdade é moito maior na España que na zona euro. Paisa máis rápido. Agora, como é a estructura de clases na España? Isto é importante para cualquier partido de esquerda que quiera facer un proxecto económico alternativo. Saber como é a estructura de clases, que mudanzas e que posibilidades e por que a esquerda ten moitos problemas nas últimas décadas na España. Con o proceso de crecimiento económico e aumento de turismo, da construcción, a parte que máis aumentou da clase traballadora foi nos sectores con menos posibilidades de conflicto, de facer greves, etc. Na construcción, moito aumento, mais con as condiciones moito precarias. Moita inmigración de África, de América Latina, etc. Máis difícil
organizar a traballadores con moitas diferencias culturais, sectores na que onde ten moita precariedade. Onde traballa unha semana unha construcción, outra semana en outra construcción, etc. O mismo a parte do turismo. A parte de servicios do turismo, a posibilidade de facer unha organización é máis difícil. Ten que pensar que, tradicionalmente, cando os traballadores, cando traballan 1000 traballadores juntos nunha empresa e todos juntos sufren as consecuencias da explotación, etc., é máis fácil tener un desenvolvimento nas ideas, na cabeza, para tener conciencia, para construir un proxecto común de luta, etc. Mais, o problema que aconteceu en España e a periferia, que as mudanzas económicas tiveron como consecuencia aumento de sectores con máis problemas para facer unha organización de traballadores. Se aumenta o servicio de turismo, onde ten moita atomización de traballadores, máis problema para facer unha organización ou construcción. Por exemplo, os traballadores de grandes empresas fordistas, os asalariados clásicos de industria, etc., onde ten unha queda moito importante. É o sector máis conflictivo, sobre todo os mineros, no? Do norte de España. Eu estuve en maio ou xuno con unha greva moito importante na España, eles chegaron a Madrid, moito importante. Mas agora, a diferencia dos anos 60, 70, a clase dos mineros é moito máis pequena. Por exemplo, o principal sindicato que era comunista anos 60 foi creado durante anos da dictadura, depois da greva nunha dictadura anos 60 en las minas. Mas agora, con toda a reconversión industrial, etc., o número de mineros máis pequeno, ou de grandes empresas de automóvil, química, etc. Outra cosa moito importante é autónomos. Autónomos. Conta propia, autónomos. A parte da populación traballadora que máis crece é do autónomos. É o que explica o aumento de poder da direita en España, na Italia, o base electoral de Berlusconi, en España, o base electoral de José María Aznar, del Partido Popular e da dereita. Por qué? Onde hai diferentes autónomos tradicionales, pequenos propietarios, que son moito de dereita, moito conservadores, o tradicional. Onde hai tamén, como resultado do proceso de externalización empresarial, moitos autónomos que, a verdad, son asalariados, máis jurídicamente autónomos. Eles son traballadores. Os novos autónomos vinculados ao ladrillo, a construcción habitacional, onde hai moito traballo de autónomos para facer as diferentes obras como, non sei, fontanería, albañilería, non sei en portugués. Bueno, toda a cosa que precisa a construción dun edificio, dunha habitación. O que aconteceu foi que aumenta moito traballo autónomo. Se aumenta moito traballo autónomo, non ten esa vinculación con outros traballadores. Si mi patrimonio, mi riqueza, aumenta non por mi salario, por mi luta como traballador, sino que eu teño máis patrimonio, sou máis rico, porque mi propiedade inmobiliaria aumenta de precio, ou mis accións aumenta de precio, eu podo ir ao banco solicitar un préstamo. Eu sou máis rico para ir de vacaciones, para comprar un carro, etc. É unha cosa moi importante porque o aumento de patrimonio das persoas non é unha consecuencia da luta de aumento de ingreso, non, é unha consecuencia de revalorización de activos inmobiliarios. Entón, este proceso de crecimiento tivo como consecuencia un aumento de la dereita, non somente electoral, sino tamén na parte das ideas, de ideoloxía, de unha victoria
de ideologia individualista, neoliberal, etc. Então, esta mudança na estrutura de emprego, eu acho que foi o mais importante por toda a derrota da esquerda nas últimas décadas na Espanha. E por isso, o aumento da ideologia, dos valores da direita, do empresário, do capital. Agora, com a crise, onde tem muita conflitividade, agora estamos num processo como de aprendizagem, não? Depois de muitos anos de não, a esquerda, sindicatos, é uma coisa do passado, agora, sim, a luta é muito importante. É muito importante fazer uma organização para lutar contra o capital. Mas depois de 20 anos de vitória da direita, dos valores, etc., isto precisa de tempo. Então, também todo este processo de especulação habitacional tuvo como consecuencia que os pequenos propietarios do campo, que tradicionalmente foron a base sociológica de Franco, da dictadura, obrigados por o proceso da bola habitacional, eles foron máis ricos a consecuencia de vender parte da propiedade da terra, que en principio non tiña valor, mas como consecuencia da bola habitacional, agora, nos anos 90, comenzou a ter moito valor. Então, isso explica que a direita tenha muito poder nas certas províncias na Espanha. Bom, eu falei muito tempo, somente eu tenho que falar das lutas particulares da esquerda, mas se vocês querem agora nas perguntas, posso falar um pouco de particulares da esquerda, do movimento 15M, de outras coisas particulares de como é a esquerda na Espanha. Obrigado. Muito obrigado, Juan. Bom, vocês devem ter visto que existem não só diferenças, como similaridades entre as políticas econômicas na Europa, no Brasil. Isso, em parte, é o resultado de toda a onda neoliberal. Bom, eu acho que a palestra foi bastante rica, queria abrir para as intervenções e questões, mas antes disso, queria só lembrar de novo. Amanhã até sexta, a recepção aos calouros, com o tema A Gente Não Quer Só Comida. Amanhã e depois às 19 horas no Salão Rosa, o curso sobre Marx, e é promovido pelos PETs de Economia, Serviço Social, Psicologia, né? Não. Não sabe? Vou voltar lá no cartaz para pegar. Vocês me desculpem, eu não preparei esses avisos todos, mas está divulgado. Então, eu queria também agradecer não só a presença de todos, mas destacar a presença dos professores do Departamento de Serviço Social e do Programa de Pós-Graduação em Política Social, a professora Maria Lúcia Garcia, a professora Ana Cardina, a professora Madalena, professores do Departamento de Economia e do Programa de Pós-Graduação em Política Social, com a professora Renata, o professor Maurício, o professor Helder, convidados especiais como o professor Jean Mário Giuliani, a professora Roberta, o professor Hugo Helder, do Departamento de Economia, mestrandos e doutorandos do Programa de Política Social. Então, agradecer a presença de todos. E eu queria, então, abrir a palavra para as questões. Professora Carolina está escondida ali atrás. Pergunta social. Então a gente fala muito bem. Ótimo. Desculpem, eu não conheço todos, mas então sejam bem-vindos. E só lembrando que o professor Juan Pablo fez esse esforço de falar para a gente em portunhol. Ele está apenas pouco mais de 2 meses no Brasil, então é uma dificuldade. Mas como tem muitos jovens aqui do primeiro, segundo, terceiro semestre também do curso de Serviço Social e do curso de Economia,
Aí eu pedi a ele para fazer esse esforço. Então agradecer também o esforço.